Bueno, en primer lugar, decir que nós sempre manexamos a hipótesis de que o señor Touriño vai a convocar as eleccións cando pense que máis vai a beneficiar a súa figura e ao seu partido. É curioso que se este falando de adiantalo por unha crisis que non existe, co cual, bueno, unha vez máis nos choca a súa palabrería, a súa doble palabra. O que nós si sempre dixemos, porque a economía, como ben sabe, ten movimentos cíclicos, é que Galicia chega un pouco máis tarde que os demais. Pero hai datos moitísimo máis preocupantes de chegar ou non chegar tarde, que os datos que falaba. De onde partimos? Partimos dos salarios máis baixos e partimos das pensións máis baixas. Si eso se ve agravado ca subida dos precios máis alta de España, pois teremos que coincidir que a maioría dos galegos que viven do seu salario ou que viven da súa pensión están moito peor que estaban, pero están moito peor que no conxunto do Estado. E hai datos que efectivamente son moi preocupantes e que van a ser máis preocupantes no que é os anos posteriores. Se non me confundo, esa é a mesma medida que fai un mes anunciou que non conxelaba. Se son os mesmos altos cargos os que iban a incrementarse o IPC aos que ahora non se lle incrementa. Pois a verdade é que o único que teño que decir que son medidas que cando menos chama máis a atención, son máis de cara á galería que o que realmente supoñen dentro o volumen total do presuposto. De todas formas, nos celebramos si realmente de aquí a que cheguen a ver a luz eses presupostos non volven a cambiar de opinión 2 ou 3 veces. Pero, volvo a repetir, son máis de cara á galería que realmente unha incidencia numérica, cuantitativa nos presupostos. Eu vexo a máis como un exemplo de austeridade que creo que debían dar en outras partidas. E recordo que este ano creceron os gastos de personal por riba do 7% e que creceron os gastos corrientes por riba do 10%, que o que van alá dos anos de goberno bipartito, máis de 60.000 millóns das antiguas pesetas foron para incrementar os gastos de funcionamento, os gastos corrientes da administración. Polo tanto, donde realmente está o aforro non vai a estar aí, senón en apretarse o cinturón no que son os gastos corrientes. Pero